Os profesionais da medicina volven protestar contra o Ministerio e o Estatuto Marco que lles pretenden aplicar nunha unidade sindical inédita. Convocaron hoxe e mañá manifestacións en 8 comunidades autónomas españolas, entre elas Galicia. Piden un estatuto propio para os médicos, acabar cas gardas abusivas e mellorar a súa retribución. Continúa a conflitividade entre os médicos de toda España e o Ministerio de Sanidade. A razón, un estatuto marco que o Goberno pretende aplicar a todos os profesionais da sanidade, sen distincións. Nos a ministra de Sanidade que é unha anomalía intentar ter un estatuto propio. Non é certo. A anomalía foi o Estatuto Marco do ano 2003. Ata ese momento nós tiñamos sempre unha regulación propia. As gardas están no foco das protestas médicas. Din que están mal retribuídas e que son abusivas. Resíntese a atención ao paciente e a saúde dos propios médicos. Durante anos sostivemos o sistema con xornadas infinitas e gardas esgotadoras que arriscan a nosa saúde. En Galicia os médicos protestaron en todas as cidades. A folga tivo un maior seguimento nos hospitais ca nos centros de saúde. Os datos globais da incidencia da folga son de un 20%, na atención hospitalaria un 25% e na atención primaria un 6%. En Madrid os manifestantes saíron desde o Congreso cara ao Ministerio de Sanidade. Imaxes semellantes víronse esta mañá noutras 7 comunidades. As protestas continuarán mañá xoves.